veremos pronto. Será imposible. Daquela a nosa amizade xa se terá roto. Hoxe ainda estou preto de ti. Ainda comprendo o teu espírito. Son a túa inimiga, mas de algún xeito ainda sinto la queixa da nosa amizade. Eu cría na nosa amizade coa mesma paixón que cría na busca da verdade. O amor despregado na procura dunha amizade sincera é un salvoconduto para a xustiza. Nos pagamos cara esta inocencia. Pagámola con humillacións, con cárceles, con torturas e con asasinatos. Tardamos moito en comprender que tiñamos dereito a matar para salvarnos das nosas atrocidades. Nos centramos nesta guerra coas máis puras, coa pureza das víctimas, e sairemos desta guerra coas máis puras, coa pureza dunha gran victoria gañada contra a injustiza. Porque venceremos, cara. E iso ti xa sabes. Puideches dicirme que non amaba o meu país. Pertenzo a unha nación e a un continente sen mirades. Un lugar poboado por persoas que se erguen destes escombros e a miseria que vos creastes. Para dicirse a todo o mundo que para pena loitar polo amor. Polo amor á inteligencia. Polo amor á xustiza. Ese amor limpo que queremos transmitirlle aos nosos fillos. Ese amor que derrotará a vosa mística, a vosa crueldade e aos vosos cobardes deuses. Un amor que redimirá o pensamento humano.